Boa tarde, professor José Carlos Fernandes. Estamos aqui hoje para mais uma conversa de filosofia. Hoje o tema é Deus. É um tema que nos move a todos há muito tempo, desde tempos recuados. Há uma ânsia humana em saber o que é Deus, mas também há uma impossibilidade, porque por razões que o professor nos irá explicar. Eu gostava de ler uma frase que eu acho que é das definições mais belas e também mais impossíveis de Deus, que eu penso que é dos pitagóricos e que diz: Deus é uma esfera infinita cujo centro está em todos os lugares e cuja circunferência não está em lugar nenhum. Podemos começar por aí? Boa tarde, Fátima. Vamos con este segundo de nuestros encuentros. Bueno, tú ya sabes que yo me queixé de que ya no segundo comenzásemos con un tema tan difícil, ¿no? Podemos hablar do enigma de Deus, porque hablar de Deus, realmente podemos hablar algo, una grande pregunta. Esa definición que tú estás a dar es una definición clásica, aparece, si no lembro mal, por primera vez entre los pitagóricos, y después el propio filósofo Pascal o Nicolás de Cusa, Giordano Bruno, describieron así a Deus, que casi como decir que é o incondicionado. Mas como dice a filosofía budista, pode o condicionado a nosa mente todo aquilo que existe, todo aquilo que nace, vive e morre, o sea, todo aquilo que non é eterno, foi, é e será sempre, é condicionado. Então, pode o condicionado nos propios coñecer o incondicionado? O sea, pode a existencia condicionada coñecer a existencia incondicionada? Por eso, a resposta quizás sea no. Por eso en todas as escolas de misterios se tentaba no falar sobre o absoluto. No vamos a chamar ni Deus, porque ya dizer un nome é atribuir cualidades. Então, da eternidade, do absoluto non se falaba. Se falaba daquilo que podíamos percibir en nós propios, e o que sí podemos percibir en nós propios é unha forza, unha vontade, unha consciencia, unha inteligencia que, como dice Elena Petrona Blavatsky, si nós temos na mão unha gota de agua, podemos chegar a imaginar o mar infinito. Então, se nós en nós propios podemos imaginar os poderes que ten a alma, a infinitud de poderes que ten a alma humana, cando se desenvolve, podemos imaginar o que será a alma do universo entero e os poderes da alma do universo. E aquí ya sí que podríamos falar de Deus, mas é un Deus que non é personalizado. Eso é o primeiro, non é personalizado. É como se em nós tivéssemos uma molécula, uma centelha divina que é como se contivesse todo o divino a uma escala microscópica. É exatamente así. É como se en todo o que existe houvese un rayo de Deus. E eso é que dá asistencia incondicionada e eterna en todo aquilo que é condicionado. E existe en todo, é como unha grande árbore de vida gigantesca que abrange todo e o eu universal. Entón, cualquier rayo divino é un ramiño dese eu universal. E, no entanto, cedemos sempre à tentação de arranjar definições para Deus, arranjar, inclusivamente, até definições de género, porque normalmente é o masculino que é Deus. Ora, se Deus é o absoluto, é impossível associar Deus a um género, ou seja, aquilo que for. Porque é que acha que essa necessidade humana é para conseguirmos rever-nos, ou porque, como somos tão limitados, precisamos dessas baias, dessas definições? Porquê? Porque o ser humano procura un ideal, entao, e proyecta, ainda que ese ideal existe e que lo está a reflectir no espello da súa alma, mas proyecta con a súa imaginación como é ese ideal. O sea, como dicía un dos presocráticos, dice, si as vacas tivesen religión, para eles Deus é unha grande vaca. O como dice Fernando Capelo Gaivota, ¿no? Cuando digo, tú fillo da grande gaivota, claro. Entonces, nos atribuimos, o sea, realmente a mente humana forja deuses proyectando o su poder no misterio. Mas o que está a ver é a creación que ele está a facer. O que non significa que non exista o espírito do universo, a alma do mundo, non exista a alma, como dicían algunhas escolas, do propio logo solar, non existe, todo o que existe ten alma, ten vida. Eso tamén é importante. O sea, unha célula ten vida e ten unha consciencia propia de célula. E quizás os órganos tamén.
de facto, quando una pessoa morre e muitas vezes trasplantan órgãos, muitas vezes muda o carácter da pessoa, o que indica que aí há um elemento que tem uma certa natureza. Então, o ser humano também tem consciência, vontade, ou seja, há um grau de consciência em todo. Quizás não uma consciência autorreflexiva como a nossa, mas numa célula que se defende de um organismo que a ataca, é evidente que isso é um ser vivo que responde, ou seja, e que mede e que sente, é senciente. Há um raio de vida universal nessa célula. Então, e por que não continuamos e nos detemos só no ser humano? Quizás a Terra seja um ser vivo. Y quizás, o sea, vida dentro de vida, una vida universal. Y quizás o sistema solar es un ser vivo. Que un ser vivo significa que tiene una alma, a alma da Terra. Que un ser vivo o sistema solar significa que todo o sistema solar é un ser vivo, que ten órgãos, que son os planetas. Mas quizás é tamén unha unidade de vida todas as estrelas que conforman a nosa, digamos, o noso cúmulo local. E quizás tamén a nosa galaxia. A galaxia é unha célula infinita de vida. O sea, en certo modo, todo está en todo y en cierto modo podemos chamar, pues, para nós, si o Sol é un ser vivo e o que significa para nós como Rei da vida e o que significa como para nós o que sería o espírito do Sol, non ya o Sol, como diz Platón, que ele asocia a idea do ben podíamos dizer que o propio logo solar, o espírito de todo o que rige o sistema solar, para nós sería como o noso Deus. Igual que para unha célula, o espírito humano que vive no ser humano sería o seu Deus, e, no entanto, non é o absoluto. O sea, o absoluto sempre está máis alén, máis alén, máis alén. E dentro desa vida, e dentro dese ideal, o ser humano proyecta e va creando de forma científica, si son escolas de misterio, de forma máis enrelaxada con a fe, si non é a través das escolas de misterios, va creando unha forma de entender aquilo que vive intuitivamente como Deus. Portanto, nós temos acesso não a Deus, mas à manifestação de Deus. Claro, efectivamente, esa é a chave. Na filosofía oriental védica o expresan de unha forma genial. Dice, existe primero una especie como de infinito paemai. No aparece definido eso. Ese infinito paemai, que para Brahman, en un momento X lanza un rayo de sí, que sería o logos, que le llaman Ishvara. Ese rayo de sí ve a Parabrahman na outra forma de Parabrahman que é Mula Prakriti, que é a natureza absoluta. Então, procura ese rayo de sí, procura a súa natureza no espello da natureza. O sea, a natureza absoluta, a natureza no sentido absoluto, sería o espello do absoluto, sería Deus mesmo. Como si dixésemos a grande Mae. E por outro lado, o Logos procurando percorrendo o camiño desa natureza infinita, va encontrando a súa origen verdadeiro. Mas Deus é ele. É como se o ser humano, percorrendo un camiño infinito, fose encontrando a Deus dentro de si. Mas há essa ânsia ancestral dentro de nós, mas também há uma certa rejeição por parte de muita gente, atualmente, ou desde uma determinada altura na história, que se começou a contestar muito a ideia de Deus e a centrar-nos muito na parte material e na parte... Ou seja, a procura de um sentido divino deixou de existir para muita gente e para passar a ser um sentido mais funcional da vida. Porquê é que acha que isso acontece? Pois, eso deben ser ciclos históricos. O sea, a alma humana foi entrando num ciclo cada vez máis materialista, que culminou o materialismo no século XIX, verdadeiramente. E a verdade é que é sorprendente, porque, por exemplo, este a ler agora textos da compilação escrito de Madame Blavatsky, e é curioso porque naquela época hubo médiums, ou persoas dotadas especialmente, que foron paseando pelas diferentes universidades de Europa, tamén estiveron na Rusia, e facían fenómenos que eran imposibles segundo a nosa ciencia e frente a ollos científicos e en las condiciones que os propios científicos dicían. Es decir, os propios científicos puñan las condiciones, establecían, e coisas tan aparentemente imposibles para nós
como tirar de un cabo una persona, otro de otro cabo, y de repente ese medium se evocaba una especie como de fantasmal, néboa fantasmal, y aparecían nós, sin ninguém ter mexido absolutamente nada. E os propios científicos fixeron moitas declarações de que as leis da natureza son moito diferentes do que nos imaginamos e que nós estamos a tocar só a parte máis material, máis material. E moitas universidades fixeron declarações en base aos factos objetivos, mas como o ciclo é un ciclo materialista oscuro, todo eso fixeron as declarações, se metió debaixo de terra e se pisou e se... O sea, como si non tivese sucedido. O que quero dizer é que moitas veces a ciencia non procura a verdade. Simplemente tenta justificar o procura a verdade sob as súas condições. E eso materialismo, no fundo é materialismo. E claro, se gerou unha especie como de religião da materia, do materialismo. Mas a verdade está moito máis alén do que moitas veces a nosa ciencia pode imaginar. Porque está muito focada naquilo que é mensurável e... No, e que non estuda, moitas veces non estuda aquilo que teóricamente non pode existir. Entón non estuda, ainda que estea diante dos seus ollos. O professor acha que a filosofia responde melhor a esta pergunta do que respondem as religiões? Porque nós pensamos nas religiões, há um tronco comum, há coisas que são comuns às religiões monoteístas, mas depois também há uma grande disparidade porque acaba por ser ter em cada uma delas quase uma jurisdição própria, não é? E portanto, apesar de haver um tronco que pode ser um denominador comum delas. Mas será que a filosofia permite abordar a questão de Deus de uma maneira muito mais aberta e mais elástica que... Pois é o problema da religião. Por un lado, o ser humano é religioso, ten unha intuição do misterio. Esa intuição do misterio geralmente se organiza na forma religiosa. Ten unha intuição dun ben universal, ou ten unha intuição no seu corazón de trascendencia, de ir máis alén. E a religión ven a canalizar iso e aínda, pues, cando nacen geralmente as religións, corporizan verdades, ensinamentos universais, que además son necesarios para establecer unha moral na sociedade, e a súa función é moito importante. Só que o filósofo non se satisface con as creenças, ni con unha serie de dogmas ou de institucións já feitas. O sea, o filósofo é aquel que procura a verdade. E si sabes, sabes, e si non sabe, non sabe. E sobre este tema, o que non sabemos é o todo, realmente. O sea, se plantea, para un filósofo, o problema, o enigma, o Deus se plantea como un misterio. O sea, é a natureza do misterio. Podíamos falar do misterio, podíamos falar dunha vontade universal, podíamos falar... En todo caso, un filósofo nunca quere personalizar. E ainda cando fala de causa sin causa é difícil entender o que é iso. Cando fala do incondicionado que non pode ser coñecido pelo condicionado é difícil entender iso. O sea, se encontra con un muro. Mas que se encontre con un muro non significa que agora renuncie a toda a procura de vivenza do que é a alma universal, e já non vamos ao absoluto, nele, e en certo modo a capacidade de perceber o misterio desde o misterio que é a súa propia alma. No entanto, as religiões dão aquele tipo de respostas, se calhar, mais práticas, mais formatadas para a grande maioria das pessoas. Ou... Sí, para aquel que é religioso, sí. No fundo, todos somos, en cierto modo, penso que todos os seres humanos temos unha dimensão religiosa e tamén unha dimensão filosófica que se entrelazan esas dimensões. Mas aquilo que é filósofo en nós é aquilo que procura a verdade, procura a resposta, procura estudar as vivenzas, el propio aparece como un termómetro desa verdade, porque moitas veces nós somos o experimento, nós propios somos o experimento. E o ser humano, na súa subjetividade, percebe a natureza das coisas. Entón, o que a filosofía tenta de procurar, digamos, tamén o elemento común ás religións. En este caso, já falamos de a comparación, un estudo comparado das religións. E ver aquilo que está máis alén de todos os sistemas e se ve que há unha especie como de denominador común e evitar todo o sectarismo. O que non se pode... O fanatismo é o contrario da natureza do filósofo. O filósofo por sí mesmo non pode ser fanático. O sea, porque está na procura de... É a famosa historia cando a queda do mundo antigo, ¿no? Ya na época de Hipatia, un pouco antes,
as famosas cartas de Símaco, ¿no? Estaba Símaco, que era o grande defensor da filosofía clásica antiga, estaba en Roma, era un cónsul romano, y estaba Ambrosio de Milán, que después fue San Ambrosio, que fue un mestre de Santo Agostinho, y había una discusión entre eles pelo altar da Victoria, que era un altar que se puña no Senado romano, y os senadores cuando chegaban tenían que facer unha ofrenda de incenso ao altar da Victoria. Claro, os cristianos non querían facer, porque eso é idolatría. E os que non eran cristianos dicían, no facan como idolatría, é un símbolo. O sea, significa que non só que queremos é a victoria de Roma sobre as súas dificultades. O sea, que igual que nas Olimpiadas aparece pues a torsa, aparece a victoria, que significa que alguien triunfó, etcétera, etcétera. Y los otros renegaban. Y hubo ahí un cruce de epistolar muy interesante, donde Símaco expoe a su filosofía, que filosofía nos vemos a Deus en todas partes, consideramos que cualquier camino que leve ao ben leva necesariamente está endireitado, enrelazado con Deus, que a fonte do ben e que há moitas formas que cada un pode ter o seu propio camiño a ese infinito ben. Y todos estamos na procura. ¿Quién puede dizer que chegou a coñecer a Deus? Y San Ambrosio, futuro San, que no era San en aquella época, era Ambrosio Milán, dice, es que vocês ya están a reconocer que no coñecen Deus, mas nos coñecemos Deus. O sea, para nos Deus é algo coñecido, y por lo tanto vocês non saben nada. Ahí ya se está a definir claramente o que una procura, una vía filosófica e una vía que é moito fácil que chegase ao fanatismo. É moito fácil, porque alguén que diz, eu teño a Deus na palma da miña mão, e Deus é isto. E nada mais do que isto, aí vamos a ter problemas. Exato. E o próprio fanatismo contradiz a ideia de Deus. Porque, claro. Tal como nas guerras, por exemplo, ou quando há conflitos, ou em que cada uma das partes pede a Deus a vitória. Claro. E Deus vai dar a quem? Qual é o filho? Há filhos de eleitos, não há filhos de eleitos, não é? Os dois generais. Exato. Deus nos dá a vitória. Exato. Qual é o que... Mas eso, evidentemente, si personalizamos a Deus, é unha cosa aberrante, mas si imaginamos que é a vontade universal, apelamos a vontade universal en nós para nos triunfar, aí é válido. Cada un apela a vontade universal para superar dificultades, os obstáculos, válido, porque esa vontade universal está nele, tamén está en nosotros. Mas non há preferencias, exatamente. Efectivamente, tamén está en todo. O sea, en ese sentido, podíamos chamar a Deus, entre aspas, porque ya non estamos a falar do absoluto, podíamos chamar unha especie como de vontade universal ou unha lei universal eterna. Entón, por esa lei, en virtud desa lei, nesa vontade universal, nos queremos, moito ben, reza o que quieras. A oración de vontade é sempre válida e o poder da oración é enorme. Mas pensar que tú es preferido, que tú es o bon e outro é o mau, bueno, eso há moito que falar, ¿no? Neste mundo manifestado, exactamente onde que está o ben e o mal, já falamos na entrevista anterior. Mas essa perspectiva também encontramos-la muito na vida, no cotidiano das pessoas, em que as pessoas acham, quem é religioso, que vai fazer uma oferenda, que vai fazer ou que faz aquele contrato com Deus, se tu me deres isto, eu faço-te aquilo, como se fosse necessário, como se Deus alguma vez precisasse não é? Mas há essa limitação por necessidade da pessoa, não é? Si uma lei inamovível, porque tamén podemos imaginar a Deus como a lei inamovível de todo o que existe, a lei, como o Dharma, ¿no? Con todo o Dharma da India, pues creo que non se pode negociar con o Dharma, non se pode negociar con a lei universal. Tu propio es parte desa lei universal. Como é óbvio, mas poucas vezes há essa percepção, não é? Claro, o uso da imagen proyectada do divino como un elemento para negociar. Ben, já se verá se funciona ou não funciona, claro. Uma coisa que nós observamos muito é as pessoas nos momentos limite, extremos da sua vida, em que, por exemplo, a morte. E é aí que encontram Deus. Eu no outro dia, por acaso, estava a ver uma entrevista com uma pessoa que está neste momento a viver um momento limite por questões de más decisões na vida e que essa pessoa perdeu a liberdade, portanto, quis ter muita coisa, fez coisas que não devia ter feito, essa pessoa já está presa. E esse caminho, eu estava a ver aquilo e até achei aquilo emocionante porque
aquele homem estava de lágrimas nos olhos a dizer assim, eu neste momento estou a fazer outro caminho e estou-me a perceber daquilo que fiz e daquilo que eu tenho que crescer, etc, etc. Às vezes é preciso isso, não é? Outras vezes é só na hora da morte. É preciso chegarmos a esses extremos, alguns nem isso, nem assim, mas muita gente precisa desses momentos de extremo para... Claro que necesita. De facto, nos sistemas iniciáticos antiguos se tentaba llegar no joven una situación donde él tenía que enfrentar situaciones que aparentemente estaban más saliendo a sus límites. Y en ese más saliendo a sus límites aparecía un encuentro con un misterio, o una fuerza que está detrás. En Egipto eso era llamado Amón. Amón es aquello que está detrás de todo, está ya o misterio. Entonces, as pessoas que enfrentan situações que os tiran do cotidiano y se enfrentan ao misterio, ahí há algo que surge. Y surge desde o interior, o se puede ser proyectado na caverna da súa alma como un elemento exterior. Y é Deus, claro, porque non va a ser Deus. Que é Deus no sentido de que é a vivenza que ten de Deus o ser humano. O sea, esa é a súa vivenza de Deus, a través de ese romper o casullo, de romper a casca do ovo no cual está. Y cuando rompe esa casca, ese misterio es revelado como o que para él é esa luz divina nele, proyectada no espello da súa mente. Aí está Deus. Não só como conforto, mesmo no como como descoberta. conforto, como realidad, como refugio, como amparo, como grande bondad, como sentido de las cosas, como, no sé, como a realidad máis alén das ilusiones nas cuales estamos a danzar. O problema é que cuando esa experiencia é collida pela mente, empacotada y es convertida en un martelo ideológico para esmagar a los otros. Ahí está, eso es otra cosa diferente. Porque una cosa es tu propia vivencia y otra cosa es querer aquello que naturalmente da forma, pues convertirse en una herramienta casi de manipulación ideológica. Ahí ya, o sea que no se nega a vivencia de ninguém, mas con esa vivencia querer o sea que otra persona puede tener la vivencia de otra manera. Claro. Sí que en realidad arrelazado con lo íntimo de cada uno es íntimo. Y de facto, a religião devia ser algo totalmente íntimo. Mas nós vemos os religiosos monoteístas dizerem assim, esta é que é a verdade. Claro, eu tenho a verdade. Hay que converter a todos os outros, ¿no? Exacto. Os jesuitas, cuando iban para Oriente y para todas partes, a converter a todos os outros, porque os outros eran fillos do diabo y seguían a religións do diabo, ¿no? Claro, y en muchas épocas históricas, la historia de la religión es apasionante. O sea, los problemas que tuvo el budismo para entrar, por ejemplo, en la China fue increíble, y en el Japón, o sea, hubo luchas enteras por aquello que es bueno, aquello que no, esta nueva religión válida, estás a envenenar a alma de la gente, así surge Inquisición, ¿no? Ninguén tiene derecho a, entre aspas, envenenar a alma de los otros, ainda que sea con verdades, no, hay que controlar, hay que quemar a la gente, así surgen las Inquisiciones. Mas na realidad o encontro con, entre aspas, Deus, o encontro con o máis íntimo de uno mesmo, é íntimo, por propia natureza é íntimo. Claro, claro. Eu acho que uma das grandes dificuldades de muita gente é pensar que as coisas negativas que lhe acontecem vêm de Deus, porque se Deus ou seja, a questão é o contrário. Se Deus existe, porque é que isto tão terrível acontece na minha vida? Como é que Deus permite? Como é que podemos abordar essa questão? Es que, en la realidad, eso es una perspectiva poco filosófica de Deus. O sea, si Deus es a ley universal, si hay voluntad universal, si hay inteligencia universal, tú estás a evoluir dentro de un flujo que tiene sus dificultades, a sus probaciones, a sus violaciones, las consecuencias de esas violaciones, y todo eso a alma va encontrando. Claro, pensar que el tiempo de vida que tenemos es suficiente para explicar todas esas vicisitudes que experimenta a alma y que ya está, y que hay un julgamento eterno según tus factos realizados en tantos años de vida, eso es aberrante. Desde la perspectiva filosófica es aberrante. O sea, solo podemos sentir o pensar no misterio do divino cuando asociamos con una ley universal y asociamos con una evolución infinita.
Aí ya sí, aí ya. Entonces, ¿qué te sucede? Pues sucede o que a lei de causa y efecto, o karma que dicen na India, está a ajustar en base a violaciones o en base a una justicia universal que tú tienes que experimentar. Porque claro, si tú piensas que es un castigo, si tú piensas que todo nace cuando nace, alma nace, cuando nace el cuerpo, y después a una eternidad después de la muerte, eso filosóficamente no es compatible. O sea, y claro, entonces es un castigo. Todo lo que te suceda, si no ves a causa de aquello que por qué te está sucediendo, es un castigo. O misterio de Dios, que si te castiga a ti y a otro, pues o eleva. Más eso, alma se revela. O sea, un instinto interior de justicia que se revela contra eso. Eso es injusto. ¿Entonces Dios es injusto? No. Si pensamos ahora, pensamos en una evolución de todo lo que existe en base a degraus, ¿no? Como dicen los cabalistas, a pedra se convierte en planta, planta se convierte en animal, o animal se convierte en hombre, o hombre se convierte en anjo, o anjo se convierte en Deus, y que hay una serie infinita de experiencias que alma va tendo, entonces es muito más fácil encuadrar eso nessa escala infinita. Mas isso também tem, se calhar, muito a ver com a fuga à dor, porque o ser humano tende a fugir da dor sem perceber que a dor o pode fazer crescer, se tiver consciência porque é que ela existe, não é? E, portanto, como nós temos a tendência a atribuir, a dar atributos a Deus, é possível dar atributos, ou seja, sabemos que o absoluto não é, mas há o manifestado, e esse manifestado normalmente associamos atributos como a beleza, a bondade, a sabedoria, pronto. Portanto, se calhar... Amizade, é o meu amigo. Exato. Mas se calhar por isso é um bocadinho difícil para quem não tem uma perspectiva filosófica perceber porque é que coisas negativas como guerras, isto, aquilo, como é que podem acontecer, como é que Deus, que tem esses atributos todos e que é todo poderoso, como é que permite isso acontecer? Eu sei que já falámos nisso um bocadinho, mas é como dizer como a vida permite a dor, ¿no? Vamos a falar agora de a vida universal. Podemos chamar a Deus vida universal. Como a vida permite a dor. Mas pode existir a vida sin dor? Pode haber evolução sin dor? Pode no haber dor cuando há causas que geran dor? Porque é como dizer, ninguém quer a guerra, ninguém quer a violencia, ninguém quer ninguna situación difícil, mas pode no existir situaciones difíciles cuando geras causas que están a evitar que a alma avance y que a propia alma vaya desabrochando, y cuando a semente se converte, rompe y morre, no a dor, y cuando a planta atravesa a terra y faz que a terra se abra, no a dor, ¿no? Y cuando a folla morta se cae y morre y se convierte en abono, no a dor, y cuando morre una estrella, no a dor. O sea, a dor forma parte da existencia. Y fugir da dor muchas veces da máis dor ainda, porque é una dor interior, una dor terrible, porque fugir do camiño, fugir do deber, fugir da lei, fugir do lugar en que debes estar, geralmente da máis dor que enfrentar esa dor de forma valiente. Mas claro, que a dor existe, y si no existe esa dor, é como a gente que va ao espaço, ¿no? A gente va ao espaço y cuando pasan 3 o 4 meses lá y voltan, no ten músculos, no poden sosterse muchas veces. Porque é o atrito o que permite que gera músculo. O sea, nos mantemos en pé porque a terra nos sostén. Entón, há unha especie como de sufrimento da terra de sostermonos, mas sin esa presa que nos facemos a terra e que a terra faz sobre nos, non nos mantemos en pé. O sea, que a dor forma parte da natureza para que todo o que exista evolua. Uma coisa que eu acho que também é comum a muitas religiões, eu acho não, é comum a várias religiões, tem a ver com a Trindade. O que é a Trindade? Vamos aos atributos, que ficamos con os atributos, voltamos aos atributos, te parece? Que estou a pensar agora, falaste dos atributos, voltemos sobre os atributos. Sí. Establecer atributos en Deus é proyectar os atributos que percebemos na nosa propia alma no infinito. Proyectamos, como si fuese como cuando vamos en carro y por veces damos as luces e as luces se proyectan na néboa, ¿no? O sea, na néboa do descoñecido proyectamos a nosa propia natureza, que pode ser da alma, mas proyectamos esa natureza e pensamos que o todo ten esa natureza. Entonces, aí pues, establecemos os atributos do ben, da infinita bondade, da infinita beleza, da infinita paciencia, da infinita etcétera, etcétera, etcétera. Mas filosóficamente
es fácil, por lógica y por raciocinio, darse cuenta que no absoluto no se pueden establecer, atributos, no atributos. Y algunos filósofos se dieron cuenta de eso y falaban dos atributos negativos de Deus. O sea, Deus no es esto, Deus no es esto otro, no es esto otro. Como parafrasicamente, como hacen en la India, los Upanishads, cuando se refieren ao divino, que generalmente no para Brahman é o divino, mas non é un sujeito con nome e apelido. Eles dicen neti neti, que significa no é isto, no é isto. Digas o que digas, no é iso. É unha forma de tentar afastar da mente toda tendencia, que non pode, claro, porque a mente faz así, de atribuir nome e forma. Nama, rupa, nome e forma. Nos establecemos as coisas en base a nome e a forma, e a mente non pode traballar de outra maneira. Mas é unha forma de tirar eso. Non é iso, non é iso. O sea, non podemos establecer atributos no infinito. O infinito non ten atributos. Os si ten son atributos negativos, ¿no? Como, non sei, como San Dionisio, pseudo Dionisio Areopagita, ¿no? Cuando falaba dos atributos negativos de Deus. Mas en todo caso, cuando levamos os ideais a súa máxima expresao, imaginamos que aquilo que é a alma do mundo o que é, non sei, a vontade universal é posuidora de, mas eso é moito audaz, porque é como tentar atribuir sexo a Deus, non? É home e muller, é alto e baixo. Mas curiosamente sempre foi atribuído o sexo masculino. Sí, pues eso é machismo, mas eso agora, nas religións máis antigas, estaba asociada a grande mae. Exato. E, de facto, a primeira noção que ten o ser humano daquilo que o cuida é a muller, é a mãe, non é o pai. O pai como desconhecido. O pai é o desconhecido que chega depois. Esa é quen gera, efectivamente. E a Trindade? A Trinidade. Se ten lutado moito pela Trinidade. O cristianismo e o islamismo. Ben, a Trinidade é un concepto que non é cristão. É un concepto moito antigo. E, de facto, en quase todas as religións, o divino aparece nunha triple faz. E o triángulo sempre teve un valor moito importante como expresado do fogo espiritual, do fogo divino. Como dicía Platón, o fogo está feito de triángulos. E o triángulo expresa moito ben esa armonía perfecta do divino. E vemos, por exemplo, religións na India, Brahma, Vishnu, Shiva, ¿no? O poder creador, conservador, destruidor, o non sei, Ahura Mazda, Mitra, Ahriman, na Persia, o Isis, Osiris e Horus, ou todas as trinidades que aparecen nas diferentes cidades egipcias. O sea, como dizer, a un pai universal, vontade e destino, a unha grande mae, amor, sabiduría, energía, vida, e a unha especie como de sol, que é pura luz, pura inteligencia, pura ação. O sea, é un pouco a idea. É como nós podemos inteligir o divino. Mais além disso non podemos ir. O sea, podemos ir a esa trinidade ou a unha unidade universal, mas máis além disso non podemos. E a trinidade expresa moito ben ese misterio, igual que existe o pai, a mãe e o fillo, existe a lei, como dixía antes, a vontade, existe o grande amparo e existe a sao, pues o divino está lá. Eso na religión cristá se transformó na Trinidad cristá. O sea, mas nació de lá, filosóficamente ya a unha Trinidad platónica. O sea, o logos platónico en algunas versións é triplo, e con ese mismo sentido. Claro, aí aparece ya pues, como Pai, o Filho e o Espírito Santo, efectivamente. Vamos ter que terminar. Não sei se quer concluir com alguma... Gostaria de ler un texto que teño escollido, que é moito breve, é de un libro maravilloso, chamase Isis in Veu, escrito por Blavatsky no ano 1877, e é unha grande obra sobre religións e sobre ciencias e a relación entre as religións e as ciencias, unha das obras que transformou o século XIX e que aínda teve moito que dicer no XX e aínda no XXI. E está escrito de unha forma moito bela. No prefacio, dice así, é a imagen que contén a gota d'agua. Diz, cuando anos atrás percorríamos pela primeira vez o Oriente, explorando os recesos dos santuarios desertos, dúas sombrías e incesantes cuestións oprimían nosos pensamentos. Onde está? Quen é? O que é Deus? Quen alguna vez já viu o espírito inmortal do homem?
de modo a poder asegurar para sí a inmortalidade humana. Foi cando pretendíamos con máis empeño resolver tan intrincados problemas que trabamos contacto con certos homens dotados de tan misteriosos poderes e de tan profundo coñecimento que podemos verdadeiramente designarlos como os sabios de Oriente. Extrema atención prestamos a sus ensinamentos. Explicarannos que combinando a ciencia con a religión, a existencia de Deus e a inmortalidade do espírito do homem poden ser demostradas como un problema de Euclides. Pela primeira vez tivemos a certeza de que a filosofía oriental non ten lugar sino para unha fe absoluta e inquebrantável na omnipotencia do propio eu inmortal do homem. Aprendemos que esa omnipotencia procede do parentesco do espírito do homem con a alma universal, Deus. Este, dixeran eles, só pode ser demostrado por aquele. O espírito do homem é proba do espírito de Deus, así como a gota de agua é proba da fonte de que procede. A alguén que nunca tiña visto agua, disei que existe un océano de agua e ele podrá aceitarlo pela fe ou recusarlo simplesmente. Mas desai que unha gota de agua caia en súas maus e ele entao terá o facto do cual todo o máis pode ser inferido. Aos poucos ele poderá comprender que existe un océano de agua ilimitado e insondável. A fe cega non le será por moito tempo necesaria. Ele a terá sustituído pelo coñecimento, con mayúsculas. Cando vemos o home mortal exhibindo extraordinarias habilidades, controlando as forzas da natureza e voltando os ollos para o mundo do espírito, a mente reflexiva fica dominada pela convicción de que se o ego espiritual do home pode facer tanto, as habilidades do espírito Pai, con mayúsculas, deben ser relativamente tan vastas como o océano que ultrapasa unha gota de agua en volumen e potencia. Ex nihilo nihil fit, da nada nada sai. Probai a existencia da alma humana e por sus maravillosos poderes probaréis tamén a existencia de Deus. Belíssimo. Muito obrigada. Muito obrigado a ti, Fátima. E boa tarde. Boa tarde.